Na nosa biblioteca, a mascota e Abadiño trai novos libros á escola, el nos garda os libriños. El nos garda os libriños, a xente vai á discoteca, e Abadiño se aburre, queda só na biblioteca. Queda só na biblioteca, xa ninguén vai a consulta, que son libros de información, esta sala está oculta. Esta sala está oculta, consultan ordenadores, obligan a coller libros, mais ignoran aos profes. Mais ignoran aos profes, e tamén están pendentes de alguén que grita moito e van gravar